Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas. E Concello de Sanxenxo. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Albariño Rías Baixas. Cando escolles o noso peixe, o noso marisco, moves a nosa xente. Moves os nosos mariñeiros e as nosas mariscadoras. Moves as nosas bateas, as nosas lonxas e os nosos barcos. Moves a nosa industria, a nosa gastronomía e, sobre todo, moves a nosa economía. Cando mercas os nosos peixes e mariscos, moves Galicia. O mar que nos move. Xunta de Galicia. E abrimos esta segunda parte deste Verán, Verán, aquí ao ladiño da praia da Panadeira, falando de máis festa de gastronomía. Iso si, antes de nada, lembramoslle o noso Facebook a todos vostedes, tomen boa nota, facebook.com/programa Verán, Verán. E imos ir ata as festas de Taragoña, xa que ali estivo o noso compañeiro Ismael Sobrino, que nos achegou a seguinte reportaxe. Hola Silvana, hola amigos de Verán Verán. Hoxe estamos en festas de Taragoña, pero hoxe estamos nunha mexillonada que van facer aquí na festa e aparte hai xogos para nenos tamén, así que bueno, vamos a disfrutar un pouquiño, non, da xente, dos nenos, da mexillón, que é o que vamos a ir a comer agora. Presidente da Comisión de Festas. Esperemos que a xente que asista moito a comer os mexillóns e que empanada temos de todo. Eu vexo que a xente está moi contenta. Home, se non está un contento día da festa, cando vai a estar? Que hora leva aquí, jefe? Desde as 9:30. Bueno, pero o mexillón xa estaba feito, lo. No, o mexillón está... No, o mexillón empezouse agora hai media hora a facer. Xa vexo que temos bastante acollida, non? Porque para comer hai xente. De momento, ainda empeza a xente a rechejar. Pero hoxe a mercancía veo fuerte, No, pero xa se gastaron máis, home. Xa viñeron Cantas saquetas levamos por aquí? 300 kilos por aí. 300, sí, unha... Próxima de... Bueno, aproximadamente teño unha nota. Olha, mira como resume isto. Levas un tempo, non? Tamén, canto máis? No, pouco, 5 minutos, 3 fervuros e fuera. Vamos a ir probando tamén nós un pouco o mexillón tamén. É son bravo que son de Catoira. Xa os como, sí. Vamos a ver se lle podemos rejar algo por arriba. Vos non vos gusta comer moito, que non... Sí, un pouco, sí. Sodes de por aquí, vos? Sí, de Rianxo. Bueno. De Rianxo, Taragoña, o mismo o Berrado. No, bueno, eu son de asados, así que nin mando nin no. Así me gusta, é imparcial. Sí. Entón ti podes decir como están os mexillóns. Rico. O ano pasado falou, este ano me quere falar. Non tengo mexillóns, non? A vos gustan vos, non? A ela gustanlle tamén, Vos sois de por aquí, non? É o mellor que temos aí na ría. Aparte, ves que está ben cocido tamén, que tamén o tacto, non? Na preparación tamén foi moito. Agua de Taragoña tamén, ao fervir, empanada. A empanada non dixamos nada. Esmeraronse hoxe, Vamos a seguir a ver se vamos aos gaiteiros tamén, que están aquí unha charanga. Madre mía, como está isto. Para beber hai que comer, Cantar A que tamén, sí? sí, hombre, claro. Pero bailar é importante tamén, cantar. Bailar é moi importante. A gaita de momento soplase, ben, verdad? Estupendamente. Home, así é, nada con pouco de albariño, mexillón, bueno, isto ten que... temos por aquí o bombo, ademais. Vou a ver se o collo. Eu xa me vou afiliar aquí, Temos aquí ao jefe. Viste, todo xeito, carallo. A ver. Hai que poñerse ao xeito. Todo carro. Como se toca? Pues vou a ver se toco unha peza con ele. De onde vindes vos? De aquí, de Taragoña, é o único sitio que nos chaman. Somos os cangrexeiros de Taragoña. Os cangrexeiros, aí está. Pero bueno, tedes un presupuesto impresionante en camisas, non? Isto, ao final, que vense? Nos chaman de charrasco, non? Estamos pensando en leválo a vikinga. Churrasco non, charrasco. Dale duro, A xente hoxe preparouse, gustame moito a tua camisa, é unha cousa loca. Sí, é bonita, é verdade. Oxe. Hai que, el día estamos de festa, hai que prepararse. Es cara de león. Ti dices que te pintaran así?
Eu pensei que solo era pa rapaces. No, aquí vamos todos, de festa, festa todos. Pero gustache non así o sistema, non? Home, Tomar un albariño. tomar un albariño, uns mexillonciños e á noite subir á festa. O tema de mover aquí o toro. Levámoslo bastante, ben. É solo pa nenos, non? É para adultos tamén. É para adultos tamén. A ver que nos sale aquí. Xa que disfrutan os rapaces, eu vou intentar tamén. Bueno, Silvana, bueno, amigos de Verán Verán, eu vou me ir despedindo de vos, pero eu vou seguir aquí de festa en Taragoña porque isto é unha maravilla. Temos os gateiros a tocar, temos aquí viño, mexillón, xogos por rapaces, así que eu vou me quedar por aquí de festa, xa sabedes o que tenes que facer, vinde aquí á festa de Taragoña cando poidades. Ata logo! Pois ata logo, Ismael, e agardo que desfrutasas longo e tendido e moito tamén desas festas de Taragoña. E ademais, ambiente festivo, continuamos falando, porque Galicia no verán que é, pois, sinónimo de festa. A continuación, imos a chegarnos ata a cuarta feira medieval de Liorta, en Carballiño. A nosa compañeira Rosario Cruz, de Telemiño, tráenos a seguinte reportaxe. Ei, amigos de Verán Verán, queredes viaxar comigo ao medievo? Pois entonces acompañaime á cuarta feira medieval de aquí da Liorta no Carballiño. Eu quero coñecer a súa historia, disfrutar do seu teatro, da cetrería, dos combates. Eu creo que sabían divertirse moito. Vamos aló! Camiñando por as rúas de Carballiño, atopeime con Don Paio. Moi boas tardes. Moi boas tardes. E Doña Alice. Encantada. Queredesme contar un pouquiño que facedes por estas rúas de Carballiño? Pois vimos a anunciar o singular combate e torneo de esgrima medieval que terá lugar ás 8:30 na praza da Veracruz. Un combate a muerte. Madre mía, a morte. Entre estes 4 cabaleiros e a dama. Pero ti tamén vas a loitar? Por supuesto. Es una pregunta. ¿Algún problema? Dalle duro. Que me deixes a rapaza en paz que vamos a gañar. ¡Novato! É novato. Ai. Eu axúdote. Ti deixame unha espada que eu axúdoche con estes. Estes largrans. Queréis? Espera que non teño mans para collelas. Que? En guardia. As mulleres vamos a gañar, Doña Alice. Por supuesto. Mohamed, ¿te has venido al medievo con nosotros? Sí, pues yo vengo de Bagdad, de Irak, y vino a hacer esa feria medieval aquí en Carballiño. Y nada, pues vine con mi puesto, que tengo artesanía de cuero, ropa y un poquito de bisutería. Y la gente se anima por aquí a comprar. Sí, la verdad la gente está respondiendo muy bien y aquí hay una fiesta muy grande y va muy bien. Evaristo, contanos un pouquiño que tipo de aves temos aquí. Bueno, pois temos unha pequena muestra de todas as especies, de moitas especies que hai, evidentemente non podemos ter todas. Temos aves nocturnas, como a lechuza común, o búho real, o búho nival, e despois temos cernícalos americanos, cernícalo común, águilas de Harris, falcóns, un pouquiño de variedade. Non atopei o meu príncipe real, pero sí, teño este búho real que como me mira con olliños acábome de enamorar. Na época medieval non nos podía faltar o teatro, e como non temos estes representantes... Bueno, eu son o noivo, entonces son o actor principal... Pero mira, estaba a falar eu. Por que te tes que meter así? Bueno, pero é que isto é para nós, non é para vos. Isto é, nós somos os... Non, pareceme fatal, Non, é que, vamos a ver, somos do grupo de Dartrela, e nós somos... Mira, eu son o cura, o que vai casar. El e a Rosiña. Isto é imprevisível. Eu son a nai da noiva, así que eu teño que salir ben moi guapa, non?
Pero é que non me deixa falar. O notario ve conveniente, porque non sei se viran as testemunhas que non están moi aclaradas. Hermano, perdónelos, por favor, la histérica de mi hermano. Escribano, fala despacio que non dou escrito todo. Jolines, no, eu son a noiva e hoxe estamos moi contentos porque vou a casar, ai que nervios, ai. Bueno. Mira, eu son unha testemunha e é que sen min non hai boda, entendes? Eu creo que sin noiva non hai boda. Non, pero é que teño que firmar eu para que poida casar a noiva. Non sei eu. A ver, eu son o realizador. E punto. Isto solo se fai se eu permito. Moi ben? Somos da Artrela Teatro do Carballiño, o grupo de teatro. Imos refacer a representación da Liorta, a primeira boda ou foda que se fixo no Carballiño. Amigos de Verán, como me gustou viaxar ao medievo. Quedei algo cansa, entonces voume ir ao meu castillo da Veracruz a descansar. Ata a próxima! Pois claro que sí, Rosario, a descansar a ese bonito castelo. Moitísimas grazas aos compañeiros de Telemiño por esta reportaxe. Nos continuamos agora falando de máis ambiente festivo. Concretamente falamos agora da festa que se celebrou e que celebrou a Asociación de Veciños de Piñeiros. A nosa compañeira Natalia Anguita de Radio Televisión de Ferrol acheganos a seguinte peza para este Verán. El fin de semana pasado, la Asociación de Vecinos de Piñeiros celebra su fiesta cultural y gastronómica, como todos los años, por todo lo alto. Una cita ineludible, aparte de otras, como explica el presidente de la Asociación de Vecinos, José Francisco Pita. Nosotros desde la entidad lo que tratamos es de hacer un evento así, por lo menos una vez al año, y luego tenemos otro en Navidades, que es el alumbrado, ¿no? Y luego desarrollar actividades, porque a través de la entidad lo único que hacemos es mirar un poco por el barrio, hacer unas cuantas demandas al ayuntamiento si lo considera oportuno para que nos las vaya arreglando. Una tradición que comenzó el sábado con el 7º encuentro de rondallas Cidade de Narón, donde participó el trío blanco y negro para posteriormente dar paso a la rondalla Lucero del Alba, seguidamente la nueva agrupación Soelas y posteriormente Añoranzas. Tras este encuentro y como novedad con respecto a otras ediciones, este año organizaron una sardiñada, fiesta que continuó el domingo con el 15º encuentro de bandas de gaitas Memorial Lolete, que en esta edición contó con la participación de Álvaro Cunqueiro, San Xulián y Agarimo de Catabois. Y tras las gaitas, la fiesta continuó con la 12ª fiesta del churrasco, donde se acercaron numerosas personas para probarlo. Una comida en la que estamos seguros que nadie pasó hambre y que contó con la aprobación de sus comensales. Me encantó la comida, me encantó todo muy abundante y todo muy bien. Y lo que más me gusta es la gente, que somos todos familia, como familia. Un evento que, como describe uno de sus organizadores, todo salió sobre ruedas. Viendo con mucha gente, todo creo que nos salió bien, con buena comida. Y qué mejor manera que terminar el fin de semana con música y baile. Para ello contaron con el acompañamiento del dúo Horizonte. Si tú me dices ven, lo dejo todo. Si tú me dices ven, será todo para ti. Pois con esa música do Grupo Horizonte quedamos. Moitísimas grazas aos nosos compañeiros de Radio Televisión de Ferrol por esta reportaxe e nos abrimos e continuamos, mellor dito, o noso tempo de entrevistas neste Verán. Aquí o ladiño da Praia da Panadeira facémolo cun actor que eu creo que non precisa moita presentación, Manuel Millán. Moi boa tarde. Boa tarde. Bueno, moitísimas grazas por estar connosco. En primeiro termo, contanos un pouquiño como se presenta o teu Verán. Estás disfrutando da nosa terra? Disfrutando, o que pasa que xa me queda pouco, xa este venres o 26 xa teño que volver para Madrid para pasar calor, fíjate aí, nas temperaturas. Vas botar de menos as Rías Baixas, Que, bueno, sempre as boto de menos. Eu que máis boto de menos alá estando en Madrid é o mar, estar ao lado do mar, a praia, todo eso. Así que eso, sempre está dentro. O feito de que teñas que volver a Madrid, imagino que será por traballo, tamén unha boa nova. Contanos un poquinho como se presenta este verán para ti. Non por traballo non, desgraciadamente non, son cousas que teño que estar aí, cousas persoais e tal, cousas da familia, de estar por ali. Do traballo xa veremos, deste ano pinta mala cousa, a ver si a partir de setembro, algo así, a ver si soa o teléfono e digo, oye, Manuel, queremos que... Bueno, contanos un poquinho, Manuel. Imos a coñecer, inda que seres notablemente coñecido, sobradamente coñecido nestas terras e a nivel nacional, pero cando comezaches esta andaina, cando dixeches, pois mira, si, eu quero dedicarme a ser artista, quero ser actor, como lembras aquela primeira proba, non? O primeiro casting, por así decirlo.
Bueno, a ver, imos por partes. Eu non lembro a primeira vez deste desexo de eu quero ser actor, porque eu sempre quixen ser actor. Xa dende que era neno, facía as miñas parvadiñas, no cole era dos que estaba facendo gracioso, era gracioso da clase e tal, entón ese sentimento de eu quero ser actor, eu creo que xa estaba no vientre da miña nai, xa estaba dicindo cousas aí. E logo xa foron chegando cousas que empecé a facer teatro alá en Vila García, alá polo ano 85, xa choveu daquela, e fun buscando o xeito xa de buscar, logo chegou xa a Televisión de Galicia, daquela ainda non estaba, empezaron as series novas ali, empecé a meter a cabeciña e dende entón, para aquí. En toda esa trayectoria, dende que comezaches neste mundo das artes escénicas, audiovisuais, cal foi o personaxe, por así dicilo, que máis se marcou, ou aquel que máis cariño lle tes? Home, cariño, marcaronme así varios personaxes, por exemplo, en teatro, máis que nada polos compañeros e as compañeras que tiña, non? Pero se falamos de personaxes, é o mítico, el padre Nicanor, que o levo no corazón e moita xente... Ti é toda Galicia, non? Sí, aínda me sigue parando, de feito vindo para aquí tamén, facendo fotos coa xente e tal, e é un personaxe que lle teño moito cariño, non? Hai compañeros que de repente é un personaxe que tanto se repite que o paran, xa lle digo, ai mira, tanto, pero non teño moito cariño al padre Nicanor, moi ben. E logo unha continuación xa na televisión nacional, que era el padre Miguel de Aquí non hai quen viva, que eran personaxes moi parecidos, non? Dous curas moi pillabáns, moi pillos, que sempre andaban buscando e tal, e xúntanse os dous no xeito de alegrarme, non de encherme de orgullo, non de facelos. Vamos, Manuel, que no mundo eclesiástico estás ti ben posto, non? Totalmente posto, así que... De feito, sí, moita xente pensa que son cura ou pensaba que era cura de verdade, así que... Bueno, que falábamos xusto antes desta entrevista, decía eu lendo, non? Buscando información del, desa anécdota, non? Desa famosa anécdota que che pasou cunha rapaza, que non la contei el mellor. Sí, non, pois paseando un día por Vila García, pois nada, chegase unha nai cunha rapaciña pequena e oiga, mire, usted es el cura de Pratos Combinados. Digo, sí, claro, mire, es que mi hija quiere que le haga usted la primera comunión. E claro, home, viña cara da nai dicindo, oye, por favor, está aquí a nena diante, fala en serio, non? Claro, eu agacheime a nena así, oye, encantadísimo, ti dime que día vas facela, dille a mamá que me chame, e eu vou ali e fago teu a primeira comunión. Eso foi un toque que gardo con moito cariño, pero este non foi o único, porque o ano pasado... Contanos. O ano pasado recibo un mail, a mediados do ano pasado, un mail de Barcelona, e teño amigos en Barcelona, pero non me sonaba o enderezo do mail e tal, e abro e empezo a ler, hola, mira que somos unha parella de Barcelona, somos moi fans teus, e imos casar dentro de 2 semanas. Nos encantaría que oficiaras ti a boda. E o que? Non, xa sabemos que é o cura da serie, eles falaban da serie de Madrid, Aquí non hai quen viva, non? Sabemos que é un personaxe e tal, pero que nos gusta tanto a serie, nos gusta tanto como o faz, que nos faría moita ilusión que viñeras a Barcelona. Estás invitado, por suposto, ti só tes que pagar a viaxe, pero unha vez ali estás todo convidado a todo, e nos encantaría que oficiaras ti a boda, claro. Eu, home, non puiden ir, non? Mandeilles un mail moi cariñoso dicindo moitas gracias por pensar en mí, pero estaba traballando daquela e non pude. Era imposible, as xentes non o permitían. Non. Bueno, falamos un poquinho do sector audiovisual, contanos un poquinho, Manuel, como ves o sector audiovisual galego e tamén en que momento dis, pois teño, por así dicilo, que facer as maletas, marcharme a Madrid, aquí isto non dá para máis ou non recibo máis chamadas, non? Sí, bueno, o feito, a primeira intención de marchar a Madrid foi estudiar teatro alá, non? E despois de un tempo, hombre, eu vivía en Madrid, claro, estaba estudiando alá, iba e viña, non? Facía a ponte aérea, non a ponte do tren. A ponte aérea túa, non? Persoal xa. Total, non? E o tren, gustame máis viaxar en tren que nun avión, parece máis cómodo. E eso, facía, pois eso, a viaxe, non? Madrid, Galicia, ata que, bueno, quedei xa casi afincado ali en Madrid, pero porque tamén deixaron de chamarme aquí na casa, cousa que xa me empeza a preocupar. Deixei de existir xa como actor en Galicia, non? E xa dende hai bastante tempo que non me chaman aquí na casa, entón, pois,
Home, agora xa estou vivindo, xa teño familia ali en Madrid e tal, e estou vivindo permanentemente en Madrid xa dende hai anos, pero co teléfono sempre en activo esperando a chamada para vir traballar aquí, o sea que non é cousa miña, senón que as productoras Vamos, facemos unha chamada aquí de atención, Ai, por verdade? favor, sí. Que Ti encantado de volver aquí? Sí, encantado de volverte. Nunca marchei de aquí, o sea que pero bueno, a ver, en vez de vir aquí a Vila García ou Galicia a visitar a miña familia, a miña nai, a miñas irmás e tal, vir un pouco tamén por traballo, non? Xa que estamos. Que se che pode cuadrar a mediados do mes de agosto sería estupendo, xa non? Bueno, genial, sería genial, vamos. Bueno, falábamos desa traxectoria, dos papeis que lle tes máis cariño, e quería falar agora dese sector audiovisual, televisión, teatro. Contanos un poquinho, que é aquilo que che queda por facer? Sei que che queda algo nesto das artes escénicas, algunha espiniña que dixeras, encantaríame facer este papel, ou facer este outro rexistro, ou facer algo distinto, e tamén de teatro, do cine e da televisión, cal é, por así dicirlo, destas artes a que máis agarimo lle tes? Home, agarimo xa é un tópico nos actores, pero o teatro é o teatro, sabes? O directo, contacto, xa me decides exacto, todos, non? O contacto directo co público é esencial, é ese aire que respiras, ese sonido que escoito, mira, están atentos, ui, que aburridos están hoxe, hai cantas toses, esa cousa do directo, non? A televisión eu estou moi agradecido con todo o que fixo na televisión e paso moi ben, non? Moi ben, pero se me dan a elegir entre unha serie e unha obra de teatro, vou de cabeza ao teatro, non? Tamén depende da economía familiar, porque gañase moito máis en televisión, imagino, en televisión non? que non facendo teatro, pero dependendo da economía familiar eu tiro máis para o teatro. E si teño unha espiniña clavada, o que pasa que con precaución, porque nunca fixen un musical. E gustaríache? Gustaríame. Teño orella de plástico, por eso digo que con precaución, pero por decir, veña, vamos a lanzarlo, facer un musical, a ver cantar algo, non? De eso. Bueno, pois quedamos aí con esa chamada. Preguntarche, Manuel, de todos os actores, actrices cos que traballaches, algún que che marcara especialmente, que che gustara traballar con él ou que che impresionara, non? En alguna ocasión? Home, tamén traballei con moitos e moi boísimos e tal, pero teño un cariño especial en teatro, por suposto, cando traballei con Nuria Espert. Nuria Espert é a gran dama do teatro aquí en España, e cando me chamaron, non, recibín a chamada da productora de teatro, oye, mira, por favor, queremos que veñas facer unha proba para unha obra de teatro e tal, pues, non me dixeron con quen iba a traballar nin nada. E chego, fago a proba e tal, e a unha semana, si, chámame, oye, si que estás dentro, si queres, ves con él. E chego primeiro do ensaio, día do ensaio, e vexo na mesa do ensaio a Nuria Espert, empezou o meu corazón a botar... Te nervioso? Nerviosísimo, o sea, que para alguén, para un actor de teatro, un actor, actriz, que teñas a Nuria Espert aí diante, esa gran diva do teatro, a gran actriz de teatro, non? E de tantos anos, dicindo, pum, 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 empezou a latir o corazón, xa non sabía que falar, que, non, sí, encantada, yo soy bueno, teño grabado aquí no momento. Algún director que tamén che marcara de alguma maneira ou que lle ten especial agarimo tamén? Sei que o hai, o mellor, non? Sí, home, especial agarimo, sí. Con todos os que traballei tiven a grande sorte de ser persoas moi cercanas e que non sin divismos nin autoritarismos desto de dirección e tal, e non así de dicir non sabería, foi con tantos por non deixar aparcados os outros, claro. Perfecto. Estamos no verán, unha época fresca, divertida. Unha película que lle recomendarás aos nosos telespectadores? Unha película no verán? Ai, calquera verán, calquera película que se estrea agora no verán son moi refrescantes. No cine español temos afortunadamente moitísimas películas de verán de poder pasalo moi ben, de rir, e a comedia española, vamos, que genial. E a partir do mes de setembro, como ti ben decías, que agardamos deste curso escolar, por así decirlo, que comezará en setembro, Manuel, que agardamos para a túa carreira? Home, eu espero recibir unha chamada xa de confirmar. De todos xeitos, agora, bueno, agardo unha estrea dunha serie que fixen a primeiros de ano. Sí. Bueno, fixen un par de series, agora unha se está emitindo xa agora, se titula El Pueblo, está se emitindo agora en Amazon, coa mesma xente de Aquí non hai quen viva, non? Que por certo volveron a chamar para facer de cura outra vez, de cura esta vez. E estamos esperando a estrea tamén dunha nova serie para Movistar que se vai titular La línea invisible. E creo que vai ser interesante, porque fala
entre outras cousas, dos comenzos da banda terrorista ETA, de cando nin siquiera era banda terrorista, eran 4 matados que de repente dixeron entramos na loita armada, e ese paso é o que se conta na película. E de feito, non sei se moita xente o sabe, pero o primeiro morto da banda terrorista foi un galego, un garda civil galego de Malpica, e que estaba garcil de tráfico, e eu fago do pai do garda civil que matan ali. Drama e comedia, e imagino que o registro da comedia é, por así dicir, o máis agradecido. En cal te sintes tamén máis cómodo, Manuel? Nos dous. Se o guión é bo e o personaxe tamén é bo, sou bastante agradecido polos dous. Home, fixe máis comedia e agora tendo máis a tirar un pouco por cambiar de rexistro, que falamos... Que tamén te apetecerá, non? Claro, non, sí, non, de feito, interésame un pouco máis traballar este tipo de personaxes, non? De que non sexa tanta comedia, que estou agradecido porque a xente recoñéceme, non? Por eso e tal, pero dicir, oye, eu tamén sei dicir as cousas seriamente, non? Un día na vida de Manuel Millán, como é? Cantas veces se para a sacar fotos? Cantas veces saúda? E como se sinte, non, tamén? Non, eu sinto-me moi agradecido coa xente, teño moito cariño, e o que falábamos hai pouco, non? Que hai compañeiros que xa están fartos desto, cando me para a xente, ai, el padre Nicanor, ai, tal, estou encantado, non? Porque ao fin e ao cabo, o fin último do noso traballo, dos actores, das actrices, do teu tamén, é a xente, non? E se a xente amosa o seu cariño na rúa, que menos que agradecerlle ese cariño, non? Cando me piden un selfie, digo, gracias, non, gracias a ti por pedirmo, non? Pois con ese agradecemento nos quedamos, e con ese agradecemento imos a brindar unha copiña de Martín Codas, Manuel. Perfecto. Antes de nada, decimoslle aos nosos telespectadores que tomamos co seu permiso uns minutiños de descanso, quedan coa nosa artista desta semana, con Arantxa Pérez, e agora sí, brindamos, como Manuel Millán, un auténtico placer e a disfrutar deste verán. Graciñas, Manuel. A ti. Recogí la casa por si tú venías. Fui desordenando toda mi razón. Te compré los dulces que más te gustaban y sentí lo amargo de perder tu amor. Borré tus mensajes que tanto leía, pero has hecho historia aquí en mi corazón. Y por más que trato de olvidarte yo, vuelvo a repetir, no aprendo la lección. No sabes cuánto he llorado por no merecer tu amor. No sabes cuánto he luchado por cambiarlo todo, amor. No sabes cuánto amor he hecho pedazos por tu indiferencia. Cuántas madrugadas robadas a la edad. Y es que te quiero y no sabes cuánto. Y no sabes cuánto. Y no hay vuelta atrás para seguir como antes. Y aún siento tus pasos por la vida.